Benvidos a todos e a todas ao noso tutorial de como colocar subtítulos nun vídeo para facerlle chegar así a unha gran cantidade de público cada unha das nosas producións. É un público diverso, vale? Ben, o que faremos nun primeiro momento é irnos a Google e en Google buscaremos unha aplicación que nos vai resultar moi coñecida porque é a aplicación de Canva. En Canva entraremos na nosa aplicación e daremoslle a vídeo, vale? Xa o tedes aquí, vedes doc, pizarra online, vídeo. Nos daremoslle a un vídeo de 1090 por 1080, vale? A partir de aquí, que temos un proxecto en blanco, vale? O que faremos será ir nesta barra lateral a parte de subidos. En subidos nos daremoslle a subir arquivos. En concreto, xa temos aquí o noso vídeo, vídeo barroco grupo 1. Lembrade que sempre en cada un dos vídeos tedes que poñer vídeo, o estilo ao que pertence ese vídeo, barroco, renacemento, impresionismo, e o grupo ao que pertencedes. Neste caso será o grupo 1, vale? Daremoslle a cargar. Vedes que se vai cargar aquí, nesta pantalla de aquí, o vídeo. Estáse cargando. Ben, esperamos mentras o vídeo se carga. No noso caso, como xa o temos cargado aquí para ir alixeirando, pois xa o colocamos, vale? Vedes que aquí estaría colocado o noso vídeo e o que temos que dar é estes 3 puntos e darlle a mostrar los subtítulos. Vedes que está cargando e non quiso ir, pero vamos a voltar a dar e xa o teríamos, vale? Mostrar subtítulos. Se vedes que non vos vai a primeira, dadelle a segunda, porque a veces tarda un pouquiño, tarda un chisco en colocarse, vale? Colocaríamos o noso vídeo de acorde ao tamaño do texto e xa o teríamos. Damos a play. Está tardando en cargar un pouco. Un arte de la apariencia. E xa o tedes. Asume una expresión escénica y teatral que hace buena su premisa fundamental. Ese est percipit. Lo que parece es. Ben, tedes sempre presente que pode tardar en cargar un pouco, polo tanto, tede paciencia, pero é unha forma moi sinxela de realizar o subtitulado dos nosos vídeos. Ata aquí o noso tutorial e esperámosvos no próximo. Un saúdo.